Se ti me dis ben, eu deixo todo. Tirete. Mirade que temos por aquí, familia. Moi bons días, ó. Se ti me distes ben, vaya fideuá que teño. Bueno, se teño unha fideuá desas, empezas a cheirar cando este medio acabada, xa verás como ves por aquí. Como estamos, ó? Mirade que elenco de verduras teño hoxe, porque imos facer unha fideuá de verduras, tal cual, sen proteína animal, nada de nada, e non vamos botar de menos nada, xo verás. Por qué? Porque imos tostar as verduriñas, porque teño un caldo recién feitiño, que estiven tostando esas verduras ben tostadas, que hoxe non leva polo ni nada, e mira que cor lle sacamos. Así que, rapidamente, antes de empezar a cociñar e explicarvos todo, vamos a ver o que temos e comezamos. Mirade, pemento, as nosas maracas, pemento vermello e verde, un pouco de berenxena, cabaciña, cenoria e cebola, algo de allo tamén, un pouco de tomate natural relado, algo de pemento en pó, tomate concentrado, perexil, uns feixós, unhas xudías verdes, un pouco de queixo San Simón, con ese toque afumado que mete medo, aí está a proteína animal, pero pouquiño así relado por riba, e eses fideus para comezar a cociñar. Chimpún! Chimpún, bons días, como estás? Moi ben, Iván, gústame estar... Queremos amosar, que sempre falamos, que a pasta pode levar verduras e pode non levar carne, non levar outras cousas e seguir sendo saborosa. Perfectamente. Xa fixemos un arroz, vale? No seu momento xa fixemos un arroz de verduras, eu non sei se tal, pero se coincidirás ti, pero estaba un arroz tamén feito, tiña bastante cogomelo, por eso o tema do umami tamén, desas historias, pero hoxe dixen, non, vou tostar, que falamos moitas veces que ti tes unha teima cos caldos e con tostar, que sí, porque para sacar esas cores, pero as cores son efecto dese maiar, desa tostada e, sobre todo, ese sabor, que non son máis que azúcares, hidratos de carbono que debe ter, e que van como medio tostando para darnos moitísimo sabor, recordade. Despois, que hai algún que di, bueno, con eso paso fame. Non pasas. Non, primeiro que non, porque a xente está na cabeza, Falamos outro día, canto é comer moito, canto é comer pouco. Se comemos ata ter unha sensación de saciedade cómoda, tal cual, independentemente do alimento, hai alimentos menos saciantes, máis saciantes, pero comemos a cantidade ata un pouquichiño máis, porque punto de saciedade. Non hai alimentos que non sacian. E depois, de todas formas, neste caso, que é unha cousa que xa verás como che vai gustar, non vou pasar as verduras moitísimo. Si, igual esa cebola, ese allo, para que este un pouco tal, pero outro, creo que quede nese punto un pouco entre cocido e non cocido, turxente, vale? Non é crudo e, polo tanto, esa fibra tamén vai encher máis. Porque moitas veces a xente non é o mesmo comer un repolo. Un repolo, faz unha ensalada cruda e comes un feixe, pero se o coces, comes bastante máis. Non se me diga por... Sí, está predixerido. Es que, canto máis cocido, máis predixerido, polo tanto, menos saciante. Aí está. E tamén outra cousa, que se tes unha berza de repolo ben cocidiña, sacas, pasa pola jorxa abaixo sen problema ningún. Menos masticación. Quilicuá, menos masticación, entón, tranquilo, o que pensa que falta un bistec aquí, que non se preocupe, que se queda a ver o estachevo, que vai flipar por cores. Ese que quere botar o bistec, que bote o bistec, pero que non quitas verduras. Pablo, o cámara, que anda por aí carmiñar, a ver se ten que comer un bistec por riba desto, sí ou sí, pero bueno, eso non dá. Flipades co corte de pelo que fixo. Vale, mirad, nos metemos por aquí. O que vou facer eu é coller esta cebola e eses allos. Veña, vamos a empezar o que che dixen con esta historia, a rustrir un pouco as verduras, vale? As verduras van ter, pois, como che digo, o seu punto de cocción. Non é o mesmo unha cabaciña que unha cebola, si ou que? Que ademais estas verduras que temos hoxe podemos dispoñer delas todo o ano, Todo prácticamente. o ano, perfecto, que isto das cousas. Se por riba, hoxe teño así, é que sempre digo, pódese cambiar unhas alcachofas, veña, un brócoli, un repolo. Temos pouca cultura de cachofa aquí, a ver si nos iniciamos porque máis... Porque non veñen boas. Eu que son medio teimoso, vou, ai, mira que bonitas son, vou nas coller e tal. E moi de vez en cando é como a lotería, moi de vez en cando dis, mira que ben, abres, perfecta, moi... Pois se non vai xa esporada, como medio escamosa, é moi... Non... A veces practico o de coller unha boa conserva de alcachofa e coller e cociñar con ela, porque está mellor, non me digas, pero seguramente como consumidor, como nós non compramos nin as pedimos, non veñen boas. Pode ser por aí. Viches algunha vez a flor da alcachofa? A flor, non. Bonitísima, porque a miña avó planta alcachofa. Planta alcachofa? Sí, non será moito, pero igual. É máis bonita a flor, máis que por comer a alcachofa, polo bonita que queda a flor. Unha flor así como un de feito, a flor lila, morado, precioso. Vale, lila e morado. Non ten algunhas puntas branquiñas ou algo así?
Pode ser. Brancas. Eu non sei se me sona. Mira, pero moi falando bonita. deso, é unha florescencia, non quero dicir, é unha flor, non? Sí, Directamente. sí. Estamos comendo unha flor cando comemos unha alcachofa. Sí, sí. Cando falamos un pouco tamén de botánica e tal, non é unha verdura, unha hortaliza, eso é unha flor. Sí, sí. Que máis flores hai? Alcaparra. Alcaparras. Alcaparra é Bueno, outra. alcaparra é un botón. Si, é o capullo. Ah, vale, tes razón. E que máis flores poderíamos comer, así que se me vayan á cabeza? A cabaciña... A flor da cabaciña, que a veces que é moi típico recheala, porque cando se manipulas ben tamén, Bueno, agora na certo? cociña empréganse moito flores. Vais a la de hortalizas, que son flores botánicamente. As flores empréganse ahora moito na Totalmente, cociña. cada vez máis. Non teño moito hábito de empregar flores. Bueno. O sea, non teño moita experiencia. Nin ti, nin eu, nin tal, pero sí que é verdad que ahora xa se encontran nos supermercados, xa se Sí? poden encontrar algún gromo Nunca me tamén. animei a Sí, probar, bueno, cada vez certo, hai máis, Pero eso está ben, dalle cor. Ao final, moitas veces tamén dis, entra polo ollo a receita. Entra polo ollo. É certo. Como que non? Vamos. Isto sempre digo eu. Mira, unha cousa, vou darvos un truco, non un truco, un segredo fora de cámaras, vale? A ver que di aquí Lidia. Cando acabo eu, e non emprato na tarteira, canto tempo estou empratando a veces? Máis que o tempo que tardas en facer a receita. Tarda máis en emplatar. Non, pero sí. Non, Bueno, pero sí, non ten dien. razón. Moitas veces estás facendo unha cousa, metes o teu traballo, a tua ilusión. Levas hoxe, por exemplo, temos aí eu tostei as verduras que teño, ahora tamén vos direi porque teño acceso ao forno, pero tostei as verduriñas todas perfectamente. Para que? Pois porque para sacar esos tostados no forno é moito máis fácil, vale? Pola superficie que colle, se nota? Entón, tiña aí recortes e fui collendo e fui metendo. Pero que vos digo, eso ten un traballo. Primeiro puxen as tal, puxen un pouco de aceite, candar o tino, co reloxo, cunha cousa, con outra. E sí que é certo que a min, cando despois de facer unha cousa así con un traballiño para vos, para Lidia, para o equipo, para comer, que ao final comemos todo aquí, Eso faltaría. Pareceme mal que quede feo. Entón, iba collendo aí, e como son medio, non sei como me chamabas, teño un pouco de toque con esas cousas, empezo aquí, isto pa aquí, isto pa dereita, e tal, moita xente dice, eso xa está, xa está. Non, espera un segundo, vou colocando aí todo. Polo tanto, sí, a cociña é amor e traballo e todo, pero eu o do ollo levo a rajatabla. Se llama moita xente, mira, a mí hai unha receita que me gusta moito, que cando sobran as lentellas con verduras, desto que te quedan sobras, pois primero pa noite, pa día seguinte, gústame trituralas e facer puré de lentellas con verduras, que as sobras, que simplemente sobras trituradas. Claro, o aspecto dun puré de lentellas con verduras é un tanto escatolóxico. Sí, Pero o sabor é moitísimo, para min é moitísimo mellor que a lentella con verdura, é como que se integran os sabores. E sabes que a mí me Está encanta o puré dende pequeno, ben pequeno, a miña nai, e xa de adolescente dicíalle, para, e poñame o prato, eu triturábao. Non lle dicía la que o trituraba, eu metía o tal e trituraba. As lentellas trituradas encántanme. Pero Encantan claro, as é algo que o papillas, aspecto non é bo, que moita xente non se anima cando lle dis un puré de lentellas, é como, un Sí, puré de lentellas. bueno, polo ollo, estamos falando da mesma Por eso. historia. Pois sí, mira, se ti fas na casa e o fas ti, sabes perfectamente o que estás facendo, no igual non te importa tanto. Pero cando vas fora, ven que che gusta que este bonito todo, Ainda que sexa unha porquería, pero igual se queda bonito. Sí ou non. Despois probas cunha sensación, ahora cada vez se cociña mellor, Eu non teño moita queixa últimamente dos cociñeiros. Mira, cada vez se está cociñando mellor. E ainda hai sitios que bueno, pero con non ir outra vez, sí ou que? Totalmente. Xa está, con non ir outra vez, témolo listo. Aquí, ceboliña, vamos a botarlle un pouco de sal e imos facer un pouquiño máis de aceitiño, vale? Mirade que aquí pareime un pouco, porque esa cebola creo que este miúda. A veces falo tamén disto, podría ser relar, vale? Pero, non sei, relar, cortar un cociñeiro que rela todo o día, non é cociñeiro, nunca va. Eu moitas veces, cando fago moita cantidad, poño-me a relar e veña, Ten un rustiño un pouco de prisa. E falamos moitas veces de ter unha picadora a man, para a xente que ten pouco tempo. Perfecto tamén. Non é a mellor textura para cociñar, pero se lle colles o punto, moitísimo tempo. escoita, se lle colles o punto, non vai mal. O que pasa é que se te pasas de miolada é cando se desfai de todo. Pero se lle colles o punto en plan, tal, suelen ter como velocidades ou historias así, non vai tan mal. Vale, vamos facer unha cousa tamén. Por aquí temos eso. Estou pensando que temos que poñer a desamargar un pouco esa... Berenxena. Esa berenxena, sí. Por o tema dos testes ácidos que colle, un pouco de sal, simplemente. Entón, teño aí algo preparado, xa verás como fago. Entón, xa receta ben, non? A ver. Estaba pensando que, mira, hoxe temos unha receta que leva a pasta e falamos moitas veces moitos mitos que hai ao redor do consumo de pasta. Sí.
Pero quería falar de non sei se escoitas ahora moito que hai como unha moda de comer sen glute sin ser celíaco ou sensible ao glute. Vale, sei que se fala de que o glute é como inflamatorio, tal, e que hai xente que... Como que é mellor para a saúde en xeral de calquera persoa comer sen glute. Eso non é certo. Quería falar diso, justamente. Vamos aí. A día de hoxe non temos evidencias de que comer sen glute, se non somos persoas con celiaquía ou con sensibilidade ao glute, trigo non celíaca, que mellore a saúde ou que mellore procesos inflamatorios. Vale. Isto é importante porque moita xente di, bueno, pero non pasa nada por quitar o glute? Sí, pois non pasa nada. Non é un tipo... O glute ao final que é unha proteína que está presente en algúns cereais, non en todos. Está no trigo, sobre todo. Na cebada, no centeo. Vale. Non está, por exemplo, no arroz, non está no millo, vale? Pero non é unha proteína imprescindible. Pasaría algo se quitamos o gluten? Pois en principio non. En principio non, pero que pasa? Imagínate que temos unha celiaquía e non o sabemos, está sin diagnosticar. E reducimos o consumo de glute. Porque moita xente di, bueno, non me fai falla un diagnóstico de celiaquía porque eu quito o gluten e síntome mellor. Encontrome mellor. Vale, eso... Pero sí que hai un problema. Por qué? Porque, claro, se non sabemos que somos celíacos, non temos diagnosticada a celiaquía e reducimos o glute e temos celiaquía, a celiaquía non é unha intolerancia. A celiaquía é unha enfermidade autoinmune, multisistémica, non é digestiva. Afecta a infinidade de órganos e de sistemas. Doi a cabeza, a espalda, non é simplemente temas estomacais. Se temos celiaquía, temos que ter en conta calquera mínima contaminación cruzada, ou usar o mesmo coitelo, a táboa, o pano no que limpas as mans. Non é reducir. Escoitade, na casa, xente que moitas veces ven convidado xente que é celíaca e tal, e ti pensas que é unha cousa, todo, contaminación, todo, sempre coitelo. E que pasa? Se nós simplemente reducimos e despois facemos as probas da celiaquía, podenos dar negativas sin ser. Porque para facer as probas temos que estar de comer glute. Se o reducimos, despois normalmente non vamos a voltar a introducilo para facer as probas e podemos ter unha celiaquía sin sabelo toda a vida. Estar danando por pequenas inxestas de gluten sin saber. Por eso que se temos dúbidas, pois facemos primeiro as probas e despois xa veremos. E despois está outra condición que se chama a sensibilidade ao glute trigo non celíaca, que non é unha enfermidade autoinmune, pero hai xente que mellora a sintomatoloxía retirando o glute. Aquí está un pouco por definir e por saber, non se sabe aínda moito desta condición, porque pode haber moitos motivos por lo que melloramos o retirar gluten sin ser glute. Quero dicir, cando retiramos gluten, retiramos certos alimentos, por exemplo, galletas, bollerías, doces, ¿no? Sí, eso xa tamén está ben por temas son industrializados e son cousas tal. Claro, que ás veces a melloría ten que ver con que quitamos certo tipos de alimentos e non co glute. Pode ser, por exemplo, que temos síndrome de intestino irritable, ¿no? Que tamén está moi de moda, o SIBO, non sei que. Bueno, esa outra cousa. É outra, pero tamén está, non? Tamén. Pois, por exemplo, nos alimentos que teñen glute, sobre todo no trigo, temos un tipo de fibra fermentable, que son os frutanos e tal. Claro, ao retirar o glute, retiramos o trigo, baixamos a inxesta de frutanos e melloramos a nivel intestinal. Frutanos, esta rapaza como sabe? Quero dicir que o mellor a melloría non é por retirar o glute, sino porque baixamos o quitar os alimentos con glute, tamén reducimos estes compostos que poden producir distensión abdominal. Por eso digo que é bastante máis complexo o tema e que, en xeral, se non temos celiaquía ou sensibilidade ao glute, quitar o glute non vai a facer que melloremos a saúde. Se temos dúbidas, consultamos antes para... Especialista, como ao final profesional. Para ter un diagnóstico. Cando, mira, a xente estudia por algo, porque depois, sabes, fai moita gracia isto. Mira que che vou contar, teño aquí un pouco de sal graúda, que sempre emprego desta da gorda, para tal. Mira, pasa que, cando somos pequenos, isto despois lavámoslo, non pasa nada, para quitarlle ese amarguexo, ese tal que falamos moitas veces. E agora, ese platiño aí para que faga un pouco de peso e que vaya soltando algo de auga. Mira, deixámoslo por aí un anaco. Mira, faime moitísima gracia o tema de que, cando somos pequenos, que nos di papá e mamá, moitas veces, os tíos, tal, hai que estudiar, estudia moito. Digo sobre todo os que non estudiaron. Hai que estudiar... Países que non estudaron, repite moito iso. Hai que estudiar, é moi importante que estudiemos polo teu futuro, pola tua historia, pola tua tal... Ben, perfecto, témolo, vale? Despois, estás maior, estás tal...
Eso sei non facer eu. Entón, para que mandache estudiar o outro? Se estaba estudiando, sabe perfectamente a historias de nutrición, cando quero falar de nutrición, falo con Lidia. Home, eu que me vou enterando, se me preguntas algo, cousas vou apañando. Pero cando temos que afiar, hai que preguntar aos profesionais. Vale, sempre, para todo. O profesor é profesional para isto. O matemático fai de números. Os nutricionistas falan de alimentos e de nutrición. E así, se che doi a cabeza, non colles o prospecto de Google, non nin de internet. Es que era un sitio que, por que me doerá? Porque pode ser por gluten, pode ser porque tes unha postura ou por calquer cousa. Vale, non me quero olvidar de que teño aí uns fideiños ben bonitos e teño que tostalos, así que vou a meter este pemento un segundiño aí, vale, así un pouco máis grandeciño. Veña, empezamos con esta Como cambia historia. o sabor tostando os fideos, nada que ver. Eso é outra cousa, é a textura, non só o sabor. Me encanta ese sabor que lle queda cando tostamos. E tamén a textura, sí, é certo, vale? Así que eu vou coller de primeiras unha fontiña. Mira, imos metelos 10 minutos exactos, 8, depende do teu forno, a 200 graus. Teño estos por aquí. E mira como fago. Espallo neles así, veña, collo un chisquiño de aceite, veña, un nada. Aceite de oliva, é sempre. Aquí non andamos con tonterías. Ok, eso é. E facemos o seguinte, mirade. Ainda hoxe me cantamos a Poderíamolo facer na tixola tamén, se queremos perfectamente, aforrar unhas sí. masas expresas. Pero hai que ter cuidado, porque a tixola Ok, queima vale. por un lado e no outro, e o forno é un pouco mellor. Entonces, hoxe, como tiño forno aceso, metín forno, pero moi bo apunte, pódese facer perfectamente nunha tixola. Pero o lío, Ven comigo, David, rápido. O que vos dixen, 200 grados, vale? 8 ou 10 minutos. Eu como teño controlado, o meu forno vai bastante ben, casi non teño nin que menealos. Pero te detino tamén. Se se queima, necesitamos que se toste, que cambie de cor, que sea moreniño. Pero se se queima, vai ser peor. Veña, vamos para ir rápido, que vou seguir cas verduras. Déixame esta por aquí. A última vai ser a cabaciña, vale? Última de todo. Isto, como quero que o protagonismo sean verduras, pero que non nos pasemos tampouco, porque teño unha cantidade de fideos que está máis ou menos controlada. Que a orde é importante para respetar os tempos de cocción. Pola cocción. Vale, e sobre todo, porque vai ir a berenxena dentro dun anaquiño, a berenxena cócese de contado e a min gustame que quedase un pouco enteira. E a cabaciña tamén. E a xudía inda máis, vale? Que é unha cousa que estou a facer e o que fago moitas veces. Pero importante, sabedes como mido eu a cantidade de fideo? Collo a cantidade, vais ou menos, que vou a empregar, meto nun bol e meto no cu da miña ola. Por que estou a falar deso? Como? Claro. Non entendí nada. Vale, pero digo chueu un segundiño. É, basicamente, coller o teu cu con esa ola perfectamente vacía, baleira, meter o fideo aí e mirar canto ocupa de superficie, a ollo. É dicir, 200 gramos. E collo unha tarteira así e o fideo sube. Entón, eu teño que ver visualmente, metendo o fideo aí, canto ocupa. E se veo que montan 2 ou 3, está ben. Se non vou quitando. E aí é que despois volvo a volcar aquí para que vexades vos. Porque eu que emprego sempre a mesma tarteira, váleme ben, pero paso de tarteira non quero que se me xunten. O fideo tamén quere o seu sitio, casi como o arroz dos valencianos que din que ten unha capiña fina. Pois por aí anda o fío. Vale, mirade, isto que o temos xa prácticamente posto. Vamos a poñer a quentar o caldo tamén, porque agora as cousas van saindo polo seu peso. Vas flipar co que vou facer hoxe. Vou tamén aquí, colleme o caldo aquel, porfa. Que caldo de... Caldo de verduras, que dixemos tostado que está perfectamente. Vamos a acabar de quecelo aquí para que este fervendo cando botemos aí directamente. E vou facer unha cousa, unha trasnada. Oxe, quides flipar, vale? Que é o que vai pasar? Vai pasar que vamos meter esas xudías, vale? Ímolas meter aquí, imos escaldalas a última hora no propio caldo, despois metemos aí, deixámoslo en auga xeo e témolo listo. En vez de cocelas e que perden o seu verde, porque o pemento dura máis, non sei por qué, serán as súas sustancias, as súas tal que ten, pero a xudía rapidamente palidece e non me gusta. Entonces, vamos darlle un cor precioso directamente así. Vale, isto para aquí. E agora, mira, isto que o temos así, un pouco máis tostado. Déixame que queda por aí. A cenoria, veña, rapidamente, que quede turxente. Entón, o que fago eu é meter a cenoria tamén. Imos meter, dentro de 5 minutos, cando acabe ca cenoria, esa berenxena. E según acabe ca berenxena, xa teremos máis ou menos todo preparado. Así que, deixademe aquí, pelando e facendo, afiando nesta cenoria, en un chisquili-chasqui, seguimos con este rustridiño que xa verás como queda. ¡Vamos! Pois non sabía eu eso. Pois veña, veña que vamos, un pouco de xeo. Para que? Para cortar a cocción
desas xudías, xa verás. Deses feixóns verdes que lle chaman algúns, eu na miña casa toda a vida chaman de xudías. Xudías. A máis, miña nai ten unhas xudías que flipas. Cando estamos na tempada, pero que flipas, de todas as cores. Sabes que hai algunhas que ten plantaba- así medio violetáceas e todo. Sabes que plantaba a miña avoa unha variedade que era xudía longa chinesa que medía máis dun metro. Mimo. Era a redonda, pero colgaba así como máis dun metro. Vaya pendiente, Ese sí que era un pendiente dos vós. Vale, mira unha cosa, pero estaban boas. Están boísimas. Porque é como a redonda, pero máis longa. Non a provei. Mirad aquí o que temos, vale? Nese pouquiño que fixemos, dinlle un toque tamén a esa berenxena de auga, quitelle ese sal, metina para aquí, vale? Simplemente. A cenoria corteina, en cuadradiños, e está aquí tamén, vale? Teño esa cabaciña tamén preparada perfectamente. Mirade, por favor, isto. Moreniño, Cheira moreniño. E cheira tostado. Pero non queimado, que é importante, vale? Perfecto. Temos todo perfectamente preparado. Polo tanto, agora, despois dese tomate natural que lle botei 3 culleradas, non moito máis, o que fago é un pouco do tomate concentrado, que vai dar un toque de cor espectacular, vale? Polo tanto, deixo isto por aquí, remexo un pouco xunto con ese pemento, que hai xente que lle bota... Isto como todo, hai pemento galego, sabías? Pero hai afumado, a xente agora metelle como aromiñas, mete de tal, pouco a pouco vai tal, pero un pemento que teñas na casa que che vaya e vai vista. E se queres un toque picante, méteo tamén. E aquí xa empezamos a remexer a verdura e xa empeza a ter ese pegañentismo que ten, pero ves que está totalmente dura aínda. Veste que está, aínda que está nese sitio perfecto. Eso supoño que como para gustos, ¿no? A quen lle guste máis dura que deixe así, ¿no? E que lle guste xa queres pasada. Que pasa? Que a pasas moito. Agora, o fideo noso, hoxe, é do número 2, vale? Que quere dicir eso? Porque onde vou? Onde quero ir? Vou cortar unha xulianiña así. Que isto son 6 minutos de cocción. Hai que pensar agora que esa verdura non a vou quitar. Vai estar neses 6 minutos de cocción tamén. E isto creo que é bastante importante. Por que o digo? Porque se ti queres que quede turxente e tes todo aí posto no teu sitio, pero agora, con 6 minutos non controlas ou non pensas nesos 6 minutos, malo que che vai. Mira, agora, isto que está aquí. Esta xuliana son cousas miñas. Hai veces que vou facendo porque me gusta a verduriña que vaya no seu sitio. Unha pouquiña máis, sí. E vou a escaldar rapidamente. Antes, esta cabaciña, todo no seu sitio. E rapidamente vou meter tamén o fideo nun segundo. Vale, a cabaciña porque é unha das cousas últimas. Fácil. E se alguén ten presa e non ten problema polo color, pola cor, que o bote directamente, non? Que claro, podería, claro. Se alguén non quere facer este paso. Sabes que pasa? Que entonces sí que se desfai de todo. Sí. E hai unha cousa importante, non pasa nada, Hai unha cousa importante, no caldo, ao final de todo, nese caldiño do que estamos a falar, se desfai moito, queda como unha papilla. Entón, tampouco coce igual, porque ten máis densidade ese caldo. O sea, hai que ter cuidado, hai que ter tino. Que despois pasa, eu quero máis soltiño e tal, ten cousas boas. Que pasa? Que se pode pegar un pouquiño no fondo e fai o socarrato que falan tal, que tamén molaría. E iso pode facer perfectamente pois unha cabaciña que puxeches antes de tempo, que se desfai de todo e que queda no cu da pota e solidifica, por exemplo, está ben. Vale, isto, rapidamente, mirade o que fago. Aquí, teño fervendo o caldo do que falamos antes. Por certo, se queres poñer uns aromáticos, como tomiño, como romeo, tamén podes. Vale, isto para aquí. Xa veredes como fago eu. Subo o lume, meto todo isto en un segundo saco, porque agora sí que sí. Un segundo, Xa verás que eu a xudía son das persoas que podo comer as crúas. Crúas? Sí. Non son tan fan. Bueno, pois claro, aí empezamos xa a xogar con non son tan fan, co verde, con non sei que. A min isto encántame, os tirabeques como os crús, ou medio escaldados, ou pasados por unha tixola, un minuto, e quedame absolutamente igual. Isto é moito da miña nai. Vale, déxame tapar, pega unha fervedura, temos o augaxeo por aquí, todo preparado, e agora sí que empezamos nós. Mira. Tatare. Collo, repaso rápido para que vades como vai. Fervendo no propio caldo, que vai ter o sabor tamén da xudía, xa que non perdemos, vale? Aí, vai a levantar un fervor e vounas meter aquí a última hora. Este video ten que vir para aquí, que vai a ver en un segundiño xa o metemos tamén. Tostámolo un pouco, ese caldo directamente para aquí, o caldo calculado, fideo do número 2, hoxe, 2 partes e media de caldo, máis ou menos, vale? Cantidade, estaba medido na xerra. Depende do número de fideo a cantidade de auga? Por suposto. Vale, non claro, sabía. Pensade na casa. Está ben a pregunta, porque así a xente... a veces non teño a xente que me pregunta, pero se me preguntas ti moito mellor. Se o fideo é moi pequeno, moito máis fino,
chupa auga moito antes, coce moito antes. Canto máis grosso sexa o fideo, e tamén do fabricante, hai que ter en conta que fariñas empregan, moitísimo máis vai durar a tempo de cocción. Número 2, 6 minutos. 8 minutos, depende como chegues ao punto. Número 4, 12 minutos, igual. Número 0, que traballamos con el moitas veces, 2-3 minutos. 2-3 minutos e tes ese fideo feito, vale? Mira, aquí, mentres vou che poñer a traballar. Que che parece? Vaya queixo, Vaya queixo, xa está fervendo, xa está. Vaya queixo, Tira o fumado de aquí. Bidueiro. Sabes con que fuman isto? Con bidueiro. Dixéchelo ti. Brutality. Este queixo de San Simón con bidueiro é unha maravilla, por favor. Queres que rele? Sí, home, sí. Vale, pues. Relame aí, eu. Xa se pode. Mirad o que fago. Fideo, todiño pa dentro. Queres que lle quita a codia ou non? Na nosa fideuá. Non quero que lle quites a codia hoxe, non te preocupes. Está lavadiño, xo lavei. Eu fago os deberes sempre. Esa codia dá un sabor que flipades por cores. Veña, fideo, que empezamos a remexer. Aquí, xudía, veña, tamén. Pronto e presto. Ole. Mirade, aquí, unha primeira remexida para que ese fideo tostadiño con esa verdura se vaya poñendo no seu sitio. Estamos acabando a receita. Nada de proteína polo de agora. Podemos, se alguén non quere tal, tamén o queixo podese quitar, dame absolutamente igual, pero vai dar un toque. Ao final, mira isto. Ou queixos veganos, hai queixos feitos con anacardo. Veña, tamén me vale. Mirade, esta xudía, como queda, verde. E por que estou a facer isto? Por que corto a cocción agora? Pero que fai o tipo este? Primeiro, deixei o sabor da xudía todo no caldo. Pero, sobre todo, máis para mí o máis importante, respetei a cocción e a turxencia porque me gusta a min o toque e a cor. Que falamos ao comezo de todo, Lidia, de que entraba polo ollo, non? Pois unha cor verde bonita parece fresco. E senón, uns chícharos ou que outra cousa verde podría ser? Un brócoli, un pouco de perexil, ceboliño picado por riba, dame absolutamente igual. Caldo fervendo, non? Pois veña, ese caldo que estaba calculado, para dentro, meu ruliño, para dentro, meu ruliño. Ai, chavai, como que non? Acabando receita xa, mirade. Remexemos, como vos dixen, agora non temos que tapar. Controlamos a cocción, sube un pouco, como estaba quente, evidentemente, xa ferve de contado. Así os 6 minutos son de verdad, porque senón imagínate que, como é, agora empeza a ferver de cando en ferve, por eso temos o caldo quente. E nos últimos intres, metemos esas xudillas. Aquí, un pouco de queixo que está aquí facendo perexil, e receita feita! Fideuá de verduras. Que? Toma non querer todos, Queixo, home, xa verás como come. Hoxe cociñamos fideuá de verduras con queixo San Simón. Comezamos picando as diferentes verduras, cebola, os dentes de allo, pementos e a cenoria, para rustrir cun chisco de aceite. Ao mesmo tempo que picamos a berenxena, botándolle un pouco de sal para que solte todo o seu amargor, e logo incorporala ás demais verduras. Por outra banda, poñemos os fideos nunha bandexa cun chisco de aceite para tostar uns 10 minutos no forno. E volvemos ao rustrido para incorporar o tomate triturado e o concentrado, xunto co pemento doce e a cabaciña, integrando no conxunto. Mentres, escaldamos as xudías no caldo xa quente para pasar a un cunco con auga xeo, cortando así a súa cocción. Ao mesmo tempo que engadimos os fideos tostados ás nosas verduras, vertendo o caldo, para cociñar ata que estean ao dente. Así que só queda botar o queixo San Simón xunto coas xudías e chama a familia que comeza a papatoria. Che dixera nada das floreciñas que levas ali na chaquetiña, Pouco tiñas nada que decir. Ai, Dios mío, mira, estas abellas ou cousas parecidas Son abellas, sí. Son as que se pousan nas verduriñas, nas flores, como temos nesta fideuá, como que non? Mira como vai a historia. Imos catar. Unha fideuá ben xinxela con 6 minutos que se fai cun caldiño, eso sí, con verduras tostadas e co que teña na neveira, dame absolutamente igual, berenxena, cenoria, cebola, podía levar calquer cousa. O típico é que todo colla moitísimo sabor, que se rustra. En este caso, ademais, con esa xudía así ben turxente e con ese queixo, temos a fideuá do Estáchebo. Auriño! Non precisa nada máis. Ai, Dios mío.